amigos, coñecidos e saludados, xente daqui e da colá, queridos todos. Benvidos a esta reserva da biosfera a cabalo entre a Mariña e a Terra Chá, onde conviven en salvaxe armonía os eucaliptos de Australia, os castaños da India e as palmeras do Caribe. Fálalles un ninguén, un neno labrego que soñaba con ser un aldeano global e que acabou convertido nun desertor do arado, agradecido e honrado porque os seus veciños se acorden del para dar o pregón deste día grande da Feira do Ferro que hoxe celebra a súa 10ª edición. Desde finais da Idade Media, cando o mundo construía catedrales para estar máis perto de Deus, parece que xa hai mazos sonando neste versel atlántico onde o verde ten máis de 100 tonos. Palabras como Aroza, Altabarra, Arrago, Bandarría e apellidos como Legazpi, Lombardero, Lecalde ou Chavarría confirman que houve unha emigración de vascos a Río Torto e que seguramente con eles chegaron aquí a fundición e as ferrerías. Son xa 5 séculos a Deus rogando e co mazo dado. Todos os que nacemos aquí levamos un ferreiro dentro. O mazo é un metrónomo insebre que forma parte da banda sonora da nosa vida e sigue percutindo na nosa cabeza aínda que estemos moi longe da nosa terriña. Nací en 1963, pero coñecín un Río Torto que parecía recién salido do século XIX. Os anos duraban moito naqueles tempos. O dinosaurio xa non estaba ali, pero, como no conto de Augusto Monterroso, parecía que se acabara de ir. Meu abuelo José Mario Caldeiro, que aínda viaxaba a cabalo e usaba o arado romano, nacera en 1899 e contaba a distancia en leguas os cartos en reais e o peso en arrogas. Quizás por eso sempre digo que medrei dentro dun conto de hadas. Somos o que vivimos, pero tamén o que soñamos, e somos tamén o que recordamos. A miña patria é Río Torto, non quero outra nin quero tela. Aquí natín, aquí aprendín a andar, a falar, a decir coxo, e feixe, e filloa, e fillo, e mollo, e malla. Aquí aprendín a poñer unha palabra tras doutra. Aquí aprendín a montar a cabalo, aquí aprendín a cazar, aquí aprendín a bicar, en que logo mellorei con a técnica. Aquí, en fin, aprendín a ler e a soñar desperto, que para o caso é o mesmo. Antes de irme de Río Torto, xa vivira moitas vidas. Aquí como o Capitán Trueno, e o Jabato, e a Rex, e Tintín, e o Conde de Montecristo, e David Copperfield, e o Bruce Twist. Eu era un neno soñador que quería ser astronauta, pero o meu abuelo e padrín, José María, que tiña moito máis empeño que a min, pero tampouco tanto, solo quería que fose papa de Roma. O día máis feliz da miña infancia non foi o da primeira comunión, senón o día en que chegou a miña casa a televisión. Acórdome de todo, de casi todo. Acórdome miña irmán Susi cando xogábamos a Hansel e Gretel mentre recollíamos amorozos en San Pedro, e acórdome miña irmá Aurora tirando de min e da miña maleta de párvulo con Toño do Mazo, co do Perón arriba para aprender as primeiras letras con Doña Pepita e logo con Don Agustín e logo con Doña Remedio. E acórdome dos sabor dos paragullos e das claudias do tombo e das cereixas blancales e das mazás de reineta, e acórdome dos olor do serrín e da erva seca, e acórdome do tacto das espadañas e das borboretas, e acórdome do sonido da carraca e da coruxa no pombal e das motosierras voando no monte da Foncodeña, e acórdome de meu primo Luis Iglesias Besteiro tocando versións de Bob Dylan no coro da iglesia e logo interpretando Love Me Tender de Elvis Presley na súa casa mentre seu pai Ángel me facía fotos e súa nai Chelo me regalaba cosquinas. E acórdome cando Pedro de Buxín, aquí presente, me ponía as cancións de moda no seu Renault 12 e trouxera de cando traballaba en Almería. ¡Bravo! ¡Bravo! Do Lourín e presente, que me levaba a San Lorenzo de Foz e a todas as festas da rodeada para escoitar orquestas como los Mejoranos de Lorenzana interpretando merengues e bachatas. E acórdome do día en que o cura don Hernán me fixo ver que Río Torto formaba parte do ciclo estado de Miranda e que a casa dos nosos tíos de Cachán era o pazo que describía Álvaro Cunqueiro, Merlín e familia. Foi como se unha ráfaga de metralleta interrumpise un concerto da Filarmónica de Viena. Aquel día descubrín que o local podía ser universal e que as cousas importantes só lles pasan a quen a sabe contar. Todo o que me pasou na vida desde que abandonei o Río Torto carece de importancia porque foi apenas unha apostilla. Por eso non lles debe extrañar que moitos anos despois, cando me sentei diante do ordenador para escribir a Biblia del libro de familia, solo me tuvera que acordar daquela mañán en que meu pai Emilio me levou a ver o mar, da tarde en que meu abuelo José María me regalou aquel monitor Philips para ver as miñas series preferidas, ou das noites de inverno en que soplaba o vento pelo Naval e miña nai Alicia rezaba comigo o Jesucito de mi vida.
Por eso, queridos veciños e veciñas, calquer parecido entre libro de familia e Río Torto non é pura coincidencia. Pero convén que sepan que eu son só un director de orquesta que non sabe tocar ningún instrumento. O meu único mérito consiste en contratar os mellores profesionales para que fagan os meus soños realidade. Como xa dixen, antes de ir por aquí, tive moitos soños, ou se preferen, linos, que cada caso é o mismo. E a vida pasa e sigue pasando, os mazos siguen sonando, pero aquel neno labrego que comía lengos na confitería de Irma e canastrillos na pucheira, aquel cowboy de palleiro que participaba nas carrozas do San Cristóbal, aquel aprendiz de soñador sempre viaxa conmigo, non olvida nunca como se usan o forcado, nin a moa, nin a gadaña, nin o arado, nin olvido tampouco sonar dos mazos porque esa é a banda sonora da miña vida e porque teño unha memoria do perro que me acompaña para sempre. Agora entendo que vostedes, queridos veciños e veciñas, son o meu libro de familia e que fui un neno moi afortunado por nacer nestas terras de Miranda e por ter unha infancia de película na que todos vostedes eran e siguen sendo protagonistas. Gracias por apoyarme neste día grande. Aquí nacín, aquí quero ser enterrado a carón de meus pais Emilio e Alicia e de meus abuelos Jesús e José María. Na lápida quero un letreiro que diga non molestar, sigo soñando. E recorden, a feira do ferro mola máis. Gracias a todos.